Le da la espalda a la puerta y su cara, su rostro, ve de frente venir a la víctima que está whatsappeando, es para pintar la estampa del caso. Por tanto, él está planificando, porque él la ve de frente. Aparece ella y ¿qué ocurre? Que a Tania es que ya no le da tiempo a decidir. Ella lo dijo aquí, es que fue ya y ya me cogió. Llegué y ya me cogió. Segundo o relato da Fiscalía, esta foi a escena que se produciu o día de Nadal de 2017 na rúa Cruceiro, en Boiro. Nas súas conclusións, Ana Robles insistiu en que o Chicle planificou o ataque, mudando incluso o coche que ia empregar. Tamén considera probado que a intención do acusado era agredir sexualmente á moza. Fue una víctima con resistencia, resistencia. Y si no la hubiera puesto, sinceramente, me atrevo a decirlo, no sé de qué estaríamos hablando hoy, porque es un sujeto que no deja huellas. Esta tese coincide coa defendida polos investigadores. Hoxe dous deles explicaron que neste caso o Chicle tería empregado o mesmo modus operandi que no de Diana Quer. De feito, xa estaban a investigalo pola desaparición da moza madrileña. Respecto a Tania y Diana, observamos que es exactamente el mismo patrón. José Enrique espera a su víctima, que es una chica que va caminando sola por una calle y un lugar despoblado, de manera que no tiene posibilidad de ser auxiliada por ninguna persona, va ensimismada las dos mientras van whatsappeando con su teléfono móvil. Este vencello entre ambos casos foi afeado polo avogado da defensa nas súas conclusións. Asegurou que este xuizo empregouse para asentar un precedente no de Diana Quer. Considera que José Enrique Abuín só podería ser condenado por un delito de tentativa de roubo. É público, é notorio que o único que se busca é en outro procedimento unha prisión, unha cadena perpetua, revisable. Solamente por pedirlle o móvil vai a agredir sexualmente e metela nun maletero. Por qué? Porque non podía ser por asesinato. Claro, porque están investigando por outro delito cometido e que el confesou homicidio, pero non confesou agresión sexual. Nesta última xornada, a encargada das análises de ADN confirmou a existencia de pelos da vítima no maleteiro do Alfa Romeo do Chicle. Ademais, unha forense do Imelga e dous psicólogos que están a tratar a moza boirense coincidiron en que sofre un estrés postraumático grave.